Os carreiros de Santiago de Albá descansarán por primeira vez en 7 anos do roteiro do Son da Aldea. As escenas, segundo afirmaron os organizadores durante a presentación da iniciativa no faladoiro desta parroquia de Palas de Rei, mudan para recobrar a vida de outras aldeas no municipio. Este ano transcorre desde a aldea de Gontade arriba e pasando por Corrupias, Carballeiras, Soutos, pola aldea de Gundia e remata aquí preto de Albá. É moi importante para nós que este feito de ir abrindo e de contar con outras parroquias nun momento onde parece que cada vez todo é moito máis fronteiras, máis localismo, máis individualismo, pois onde a aldea todo o contrario, está abrindo as portas e intentando influir sobre outras aldeas. Novas aldeas e localizacións, pero ambientadas como sempre nos anos 40 e 50. Volveremos ver como máis dun cento de veciños e veciñas destas parroquias, de idades que van dos 6 aos 90 anos, reescriben a súa historia nun circuito teatral que esta vez leva por título As Novas na Aldea. Os que asistan a él poderán desfrutar pois das novas, como se transmitían das cartas, as cartas, o que se falaba nas feiras, nas romarías, nas festas. Os grupos que participen no roteiro sairán o sábado ás 10 da mañá. Os organizadores piden puntualidade para non entorpecer a dinámica da actividade. Logo haberá un xantar na aldea e pola tarde xogos populares, mostra de oficios artesáns e artesanía alimentaria. Tamén este ano facemos moito fincapé, sobre todo no aproveitamento dos recursos locales, quero dicir que temos as castañas como un ingrediente que está no xantar. Iso será o sábado, pero o programa arrinca antes, o venres, cunha conferencia sobre os procesos de patrimonialización no rural con conferenciantes como a científica Cristina Sánchez Carretero, a docente Guadalupe Jiménez Esquinas e o historiador César Llana. Pensamos que estas tres persoas serán capaces de que a todas aquelas persoas, valga a redundancia, que se acheguen a esta xornada do venres, bueno, pues comezar a pensar e a relacionar que iso do patrimonio, que iso de patrimonio cando o adxetivamos como rural, cales son aqueles patrimonios esquecidos, por exemplo, o patrimonio das mulleres, dos máis novos, dos máis maiores. Son da aldea cumpre 8 anos e o fai de novo co apoio da Deputación e o Concello. Non só se trata dun encontro veciñal, polo tanto, dinamización social, non só se trata de recuperación do patrimonio oral, que tamén o é, sino tamén do patrimonio material, das, o que decíamos antes, recuperación de camiños, etc. É un ano máis que veña un bon día para poder disfrutar deste roteiro teatral, animalos a que o ano que ven pois, sigan na mesma línea, porque isto xa é un evento que está consolidado. Nestes días haberá tamén premios, actuacións musicais dos grupos As Fillas Bravas e a Fonte de Merlán, ademais dunha romaría con airiños da Febra. Todo para reivindicar un ano máis o orgullo de ser da aldea.